Xa poden poñerse mans a obra ou liar o que teñan ao lado, pero non hai excusas para non catalo estes días. Que non falte, que non falte. Falta xamoncín. Non falte xamón, porque si me falta xamón é como a misa sin hostia. Bueno, lo dejo tranquilo, vale? Vale, muller. Pois xa nos vemos noutra. E queda dito, que non falte o xamón. Bueno, remata este 2025, estamos no Nadal máis caro da historia, e inda que nós estamos para moita festa, o noso peto non, Moito ollo porque non queremos que se nos desplome a conta bancaria, pero somos galegos e si queremos pegarnos unha boa comilona neste Nadal. E preguntámonos, haberá un menú que sexa económico? Pois sí, o menú económico existe. Peza por paté de centola. Meu Deus, Dirás ti, vas. a centola barata non vai. Toleaches. Claro. Paté de centola. Sí. Parece paté de centola, pero non é. Non leva centola. Iso, por aí empezamos o menú. Veña. E o resto dos pratos, boandeiras, hai un bo solombiño, hai sobremesa. Anotade que sai todo riquísimo e bastante económico. Rocío, é posible facer un menú de Nadal por menos de 20 euros persoa? Pois sí, podemos incluso ter algo de marisquiño, unha carne e un postre para rematar. Imos velo, porque tes aquí xa preparado o entrante. Que maravilla. Pois sí, pois neste caso vamos a usar os mexilóns, mexilóns ao vapor, e vamos a facer como se estuviéramos comendo un paté de centola, pero si centola. Mira, temos mexilóns, aquí temos 18 palitos de cangrexo. Vamos a engadirlle un cuarto de cebola, 6 anchoas e 4 culleres de mayonesa. E isto vámolo triturar todo moi ben. Isto necesitaría un día na neveira. Xa está todo ben moído. Ten que estar ben moidiño para que nadie nos descubra os segredos. Acompañamos dunhas tostas de pan. E tras ese entrante, agora imos ao primeiro prato. Pois sí, neste caso vamos facer unhas volandeiras da ría ao estilo das vieiras. O forno que é moi sinxelo, temos as volandeiras limpias, que xa estuvemos limpando, a cebola que temos pochada como se foran pas vieiras, aquí o forno ben quente. 5 minutiños, dis. E xa remataxe de emplatar agora pintada, que ben cheira, impresionante. Claro, e así témolas como se foran as nosas vieiras, pero nas nosas volandeiras. Vieiriñas. Exactamente. Rocío, e agora estamos xa co segundo prato, ingredientes básicos. Un solombo, Solombo, cebola, fariña de millo que temos aquí. unhas pasas. Temos o solombo cortado en rodelas, nunha tixola ou nunha sartén, con aceite quente, ímolo engadir. Unha vez que estea selado, vámolo retirar neste mesmo aceite, imos engadir a cebola picada e un dente de allo. E vamos a deixar que eso se coza. Engadimos a fariña, trituramos, bota, sin medo. Aí, lo vamos a remenxer para que se nos separe os xugos que quedaron no fondo. E acabamos de cubrir con auga. E deixamos cocer 10 minutiños. Xa leva 10 minutiños aí, verdad? Aquí ves, xa temos aquí a nosa carne. Como cambiou no cheiro en todo. E xa vemos que está a salsa espesiña e agora é o turno de empratar. E aquí temos xa o noso segundo prato. E non podería haber menú de Nadal sen o postre. Por suposto, xa nestas festas vamos a aproveitar. Pois neste caso vamos facer unha mousse de turrón. Aquí temos unha pouquiña nata. O que imos a facer é romper o turrón. Isto vamos a levar ao fogo para que se nos desfaga. E mentras se nos fai isto, o resto da nata ímola bater hasta tela ben montadiña. Aquí temos a nosa nata montada. Vale. E isto teríamos que deixar a enfriar e ímolo engadindo pouco a pouco a nata montada. Pois entonces o que facemos é poñemos un biscoito abaixo, collemos cucher, ves que xa unha culler aí, e montamos outra capiña para darlle corpo e listo. Aquí temos, Rocío e eu, o menú de Nadal. Pois xa temos listo, Claro, e ante isto, que faz? Sin papa. Papas. É porque va barato. Ven a comida e papas, ven a cea e papas, vas ver uns amigos e papas, vas ver a familia e segues papando, e despois que
Un xa non é novo, e o problema